Benvidos a Todo Mal, o programa que non repetía, pero que daban algunhas para setembro. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Que tal, Marcos? Eu sigo con aparato, xa ves, a miña vida é durísima. Pregunteiche que tal, porque non por cortesía, pero non me interesa, entonces, bueno, vamos a seguir falando un pouco, vale? Nunha semana non xera claro os dentes. No. Que che devolvan os cartos, por favor. Que é eso de que non vas home? 5 días vale, pero unha semana inteira. Ai, Dios mío, todo que levo feito nesta boquiña. Non sabes ti ben? É para arreglando moi poucas cousas. Esta semana tuve unha semana, vou facer como fai a tarotista Flor Amparo. Tranquila en el amor. Eu a non follar chamolle tranquilo en el amor. Ah, vale. Mal en el trabajo, tuve que seguir indo. E que máis hai? Dinero. Hostia, entonces non tamén, non. Iba a dicir, Normalmente dinche amor, trabajo e dinero, non? Ou Tamén. trabajo e dinero é o mesmo. Tamén. Salud, coño. Salud. Como carallo. Sigo enfermo, vean. Sigo igual. Tiñenche que preguntar, pero borracheras, a tope, bien. Por eso está a tarotista Flor Amparo, É verdad. que che mira todas esas cousas que nos interesan. Esta semana non ven, non? Non, esta semana non ven. Pero para outra, ao mellor, podemos coller o pronto e lervos así para inspirarnos. E botarlle as tarotas famosas. Shakira. En el amor, bien. Sigue sin piqué. Pois mira, se non tens nada que contarme. Ah, bueno, eu vouche contar unha cousa. Que a semana pasada olvideime, justame moito enseñar whatsapps. Joderlle a privacidade á xente. Vale. Ti tamén tes, non? Porque yo tamén vou jugar ese juego. Pois mira, fixo moita gracia. Teño 2 whatsapps de miña nai que, joder, cando eres rapaz non che gusta dicir que cando eres neno, e adolescente sobre todo, non che gusta dicir que te pareces a teus pais, vale? Pero ahora miña nai fai cousas que eu digo, si soy. Porque mandou outro día un WhatsApp a un grupo que poñía: os audios los carga el mismísimo demonio, hai que ter cuidado con eles. E é como, joder, pois sí. Claro que sí, joder. Estás a mandar audios, que hai que poñer en por dos, joder, en por dos eu non os entendo, en por uno tampouco, e a deste lado normal menos. Por uno xa é normal, non? Entonces, deixadme de mandar audios, por favor. Sabes que tu nai non vai por aí. Tu nai Que vai por aí. mandou? Que mandou? Esos audios los carga el diablo. Mandei un audio rajando e me confundí un pouco e agora non podo eliminar ni nada desta mierda. Bueno, si, sí, miña nai aprendeu a eliminar, diálogo paje tamén. É que ao final todos necesitamos as mesmas cousas. E despois, a semana, bueno, hai 15 días, fomos ao concurso de tapas de Rianxo. Que fixemos en bromo e todo e tal. Entón, miña nai, esa tarde que fomos a Rianxo a facer a promo do concurso de tapas, mándame un WhatsApp que di: fai como a reina de Leticia, que fai que bebe, molla os labios. Non bebas que hai que conducir para vir para casa. Pero gustoume moito o rollo de: fai como a reina Leticia, molla os labios. Que é como, pero que che, ti que a reina Leticia molla os A labios? reina le dicía... É que senón, que aguante eso? Teño que dar para dentro, senón é imposible. O bicho se reina para andar mollando os labios. Mollar os labios... Que ela non ten conducir, ten pues, chofer, joder. chofer. Pois sí, gustoume moito. E nada, quería E ti que lle compartir. contestases, mamá e taxis. Sí, básicamente. Eu teño un, non é tan gracioso, pero... Non, iso é verdade, a ver, agora, fora coñas. Eu cando bebo, ou fajo conducir a persona que teño ao lado, ou taxi. Iso é verdade, Non mandar con mierdas. Pago conducir a persona que tiña ao lado, ainda que non miñera con el. Tío, ti lavarme o coche hoxe, mona. Non, pero rollo, imagínate, vamos ti me chega como: tío, non vas beber moito. Non, bueno, pois está, conduciste, veña, toma o meu coche. Porque eu poño o coche, poño o gasoil, poño tudo, Eu poño as comodidades todas. Tens que deixar na casa, nada máis. E depois como fago para ir para a miña?
Bueno, cada un ten os seus problemas, macho. Eu tamén teño un WhatsApp dunha persona. Sí? Unha persona que neste podcast ten moi un cariño espectacular. Hostia. Unha das personas que podemos dicir que A quen lle temos prácticamente é un cariño? 10% deste programa. O 10% deste programa. Felipe Froilán. Porque nos metemos moito con ele, sin ele non Non sería lo mismo. falamos dele en nuestra vida. Ya, moi nerviosa. Pois non sei, non sei. O 10% deste programa. Paco Lodeiro. Unha persona que, bueno, podría ser ou tú, Anai, que prácticamente é o 20, porque Sí, falamos Anai, dela, falamos a dela. mitad dos contenidos son dela. Sí. Pero é unha persona que é o 10% deste programa, e digo, non me tiembla o pulso para dicir que é o 10%. O 10% deste programa que non é outra que ti. Pero Ti, mira, digo 10%, e podría dicir o 12, Sí. Ti sabes que hoxe quitas calor, verdad? Sí, estás quentinho. Porque hai unha estufa de butano que podo coller a bombona e estouparche na cabeza e aquí parece que foi todo un accidente. Pero depois pasaría el frío. E non che compensa matar un É polo que te gilipollas. zafas. Bueno, ao mellor de romperme na cabeza entras en calor. Eso pode ser. Entonces, Carlos Núñez mandoume el siguiente mensaje que me pareceu magistral. Mandoche un audio porque escrito ten matices. Pode ser a forma máis perralleira que existe no mundo para dicir estou aquí moi a justo cunha man na perrecha, non me apetece escribir e vouche mandar un audio e lo chupas e lo tragas. No, pero ti non che pasa que ás veces queres contar algo e dis ti, hostia, se o escribo non se me vai dar a razón. Porque hai veces que queres contar algo, rollo, joder, este é o normal, fíxome non sei que, pero o problema está no tono, en como dis, na ironía, Claro, na entendo. retranca, sabes? E entonces, Entendo que dis. Pero claro, estás falando cunha persona, a que decir, a min Gustavo Adolfo Bécquer para escribir rimas preguntoume como se estaban ben escritas, que decir, eu Sí. teño unha prosa sí, que que ti prácticamente diste que podes Biblias. entender perfectamente. Sí, eu son Tolkien prácticamente, imaginaste estando ali. Ah, vale. Entonces, claro. E de quen che me falar mal, se pode saber? Como? Calquer cousa. Bueno, todo o que vas a sacar de min é eso. Si, se tendes whatsapps de madres ou vosos ou de alguén, whatsapps divertidos, mandádenos que nos rimos todos. Guai. Vale, eu preparei un xogo, entón vas a xogar ti. Guai, málame xogar. Explico. É moi fácil, vale? Un xogo clásico. Vouche dicir, o título é a sinopsis dunha película e ti tens que adivinar se esa película existe, se esa película é real ou se a inventei eu, vale? Ah, ti inventaches películas. Sí. Pedinlle axuda Levas anos a inventando internet. películas, inventándote películas. Las películas que me monto. Estarán que as monetices por unha vez. Claro, non me vas poñer un hombre que lle pica unha araña. Non, vas a Home, no, son películas moi frikis, vale, todas. Vale. O sea, as reales tamén son películas como super frikis, super raras, vale? Claro, vasme dicir unha e eu digo verdadeiro ou falso. Sí. E pode pedir algunha pista ou tal? No, No. porque eu tampouco as vin. Eu sei a sinopsis e se son verdade ou mentira. Vale, como vai, como que teño que facer para Escoita! ganar? Eu dixoche a sinopsis e o título ti disme a verdade ou mentira. Vale, Existe ou non existe? e aquí hai de Listo. premio. Hai que non che dou un puñetazo se acertas. Vale? Me parece correcto. Bien, así xogas ben, seguro. Vale, primeira película, non mires. O título é Plan 9 from Outer Space. Non sei moito inglés, Seguro que dixen mal. pero co aparato ti tampouco. Vale, e a sinopsis é: unha raza alienígena pretende invadir a Terra e está a resucitar os mortos para que formen un exército. Unha raza alienígena? Hostia, Pretende invadir a Terra... unha raza alienígena de andaluces. Porque son tan bajos que resucitan os monstruos para conquistar. Conquistade vos, coño, un poquito de ansia, non me ando mal resucitando os mortos. Estou completamente seguro Sí. de que é mentira.
Porque é demasiado rocambolesco, quer dicir, é unha película que ti estás vendo unha película, ostras, os extraterrestres, ostras, queren nos conquistar. Espera, que van ir levantar os mortos. Baixa chuclimas completamente. Vale, ti dices que é mentira. Aparte, os extraterrestres como saben que hai mortos? Coño, porque están vigilando. Eu que sei. Os extraterrestres vigilannos. Non. E saben o que facemos na ducha? Sí. Sobre todo o que facemos na ducha. Ti dis que é mentira. Iso é mentira. Ti dis que esta película non existe. Esa película non existe. Pois esta película é completamente real. É do ano 1959 e fixose en Estados Unidos. Como están os americanos, Botámolle moita culpa aos japoneses e os americanos tampouco é que rexen moito, Os americanos teñen un queixo en spray. En spray? Pode ser a maior guarrada que existe. Ai, pois a min... Bótalo na sila. Ir cheirando a cheddar por aí. Seguinte película. Oi, se puso de presentadora. Seguinte película. Chámase Rubber. Unha llanta de automóvil asesina con habilidades psíquicas roda polo deserto e mata a persoas cos seus poderes telequinéticos. Cos seus poderes. Unha llanta. Unha llanta de coche asesina. Ten poderes ca mente e así é como vai matando xente por aí adiante. Pero unha llanta podía reventarlle a cabeza. Pois el usa os poderes telequinésicos. É unha llanta e tamén é bastante florituras. Non unha llanta, podía te reventar, pero xe tiraba. Non, vai aí para que non a pille, para non deixar huella. Verdad ou mentira, esta película existe ou non? Telequinesis. Mátamo de telequinesis. Isto é completamente falso. Ti dis que esta película é falsa e efectivamente é completamente real. Fíxose no ano 2010 en Francia. Como están os franceses? Estamos moito culpa a japoneses. Veña, outra. Esta película chámase Electric Love. Unha desbrozadora rural namórase dun robot de cociña pijo. As súas familias non ven a relación pola diferencia de clases sociais e xuntos loitan polo seu amor. Hostia, Romeo e Julieta de Eufesa. Sí? Claro, estou dicindo todas falsas e estou fallando todas, pero unha desbrozadora... Unha desbrozadora... Como un robot de cociña. De cociña. Que é así moi pijo. Husqvarna namórase de My Cook, de como se chama? Hai unha que se chama así, hai varias. Unha desbrozadora namórase dunha batidora destas novas aí, pijo. Sí. É que eu creo que é imposible. Pode ser rollo de dibuxos animados. Sí, no, con eso, despois do da llanta, chamou con todo. Pero unha desbrozadora... A desbrozadora non ten a capacidade de amar, porque a desbrozadora é todo destruir. Todo é desbrozar, todo é matar árboles, levar todo por diante, aí ca cuchilla... Entón dis que non. Ten que ser falso, non creo no amor. Non crees no amor. Pero iso xa é outra movida miña, camiño. Pois, ti dis que é falsa esta película e é completamente falsa. Vamos! Mira, vamos que a seguinte película. Esta chámase El Estornudo 2. Achus, achus! Despois dun estornudo, un home descobre que pode viaxar no tempo cada vez que o fai. Decide usar este poder para cambiar eventos importantes da humanidade e crear o concurso da historia á súa maneira. Chámase Estornudo 2 porque é a segunda parte xa. O concurso da historia non é que fixo un concurso con todos os grandes genios da historia. Dixo concurso. Que deixe de dicir o curso da historia. O cambio o concurso da historia, pensei que era que iba o curso. Collendo xente para fazer o concurso da historia. Tienes que perdonar, o aparato... Estalo poñendo nos dentes ou chantando no nariz. Ches, e o tipo tal... E o tipo viaxe no futuro, entonces vai á Segunda Guerra Mundial, imagínate, e entón chapou a Hitler e xa non hai guerra. A ver, cada vez que estornuda, se pilla unha catarreira, volves loco. Eu digo que isto é real, porque enjústalle moito á xente do viaxe no tempo, que despois é moi dificilísimo de explicar, pero enjústalle.
Ti crees que é certa, non? E o estornudo está ben, porque, xo, e sí que é verdade que parece que perdes un momento de conciencia. Cando estornudas, é un momento moi peligroso no coche, non estornudes no coche, se tiver un estornudo no coche, é mellor que te botes contra un barranco, porque se estornudas podes te matar. Vale, ti dices que é unha película real, El estornudo 2. Estornudo 2. A mí gustoume máis un. Pois esta película é totalmente inventada. Dios! Agora, vale que ahora... Quería la ver, verdad? Non me jode por fallar. Quería la ver. Vale, esta película chamase Black Sheep. Oveja negra. A trama xira en torno... Ende que ti dixeches Black Barco Negro. A ver con que nos sorprende. Sheep? Non sei. Black Sheep. A trama xira en torno a ovellas que foron xenéticamente modificadas e que se converten en criaturas sedentas de sangue e asasinas. As ovellas xa son así. Pero rollo... conducen tractores e chapó do antepasante por riba. Co trator? Co trator. Vale, tú me despacio aparte xa. Non, sí. Son... Póñense locas e collen coches e collen motosierras e arramblan con todo. Hostia, como están as ovellas? Non vou mirar igual as ovellas da miña veciña a partir de ahora, Chámase así. Black Sheep, son as ovellas, son modificadas genéticamente e volvense, pero a matar. Loquísimas. Odian aos seres humanos e queren matar a todos. Sí, pero rollo, conducindo tractores. O sea que puxáronos a vivir contigo. E se saiu 2 semanas contigo, matar as ovellas. Ovellas asesinas, hai xarnado, hai a do oso e cocainómano, a xente gusta... Oso cocainómano, sí? Se é unha peli dun oso que come fariña e mata un Non pueblo. sabía. Entón, tenme pinta de que pode ser real. O que pasa é que non sei como vai conducir unha ovella un tractor. Non chega yo aos pedalos. Bueno, non sei, te dime, verdade ou mentira? E vou dicir unha cousa, a ovella ten resentimiento co ser humano. Porque nas aldeas a veces a ovella tratouse con demasiado cariño. Entón vou dicir que é verdad. Es verdad, pois ti, esta película é verdad, Black Sheep é completamente real. Vamos! Unha película de Nova Zelanda Fálase moito do japonés, como están en Nova Zelanda? do ano 2006. E é verdad que hai unha escena na que conducen tractores. Esa bien é o trailer. Hostia, impresionante película. Sí, impresionante. Há unha cousa, os da casa, xogade como xogo eu. Quer dicir, cando ela di, pausades. Bueno, home, xa, co tempo que te tardas en dicir Non, porque non? a xente fai moito isto de falso, só sabía eu que era falso. Non, hai que xogar antes. Poñede nos comentarios Veña. que soy moi guapo e que me haríais el amor. Que me sube la autoestima. Outra peli, vale? Tiempo de amor. Buah, esta vi a miña nai polas tardes. Non é? No, esa é a novela. Amar en huevos revueltos. Non é? Casi. Tiempo de amor. Unha muller que acaba de divorciarse anótase alentada pola súa filla na competición anual de preparación de barbacoas da cidade. Ali atópase co seu antigo amor da escola secundaria que é un famoso chef. Unha señora que se divorcia e entón para quitar a pena do divorcio Dille, filla, fai churrasco aí, me cago en Dios. vai a un concurso de churrascadas, de barbacoas. Barbacoa, que palabra tan asquerosa. Vamos aí, mamá, me cago en Dios, tengo que facer unha churrascada. Eu non vale para facer churrasco. Sí. Sí, vale, joder, é que era teu pai que facía É churrasco. unha película de amor, unha... Bueno, Non é de amor, non, é unha película de churrasco. bueno de amor ao churrasco. Hostia, gústame un pouco o argumento e que me guste. E a resposta é correcto, incorrecto? Esta película... É real ou non? Esta película é unha invención túa que estás como unhas maracas. Si dis que Tiempo de amor é unha invención miña... É unha invención porque se non fora invención levaría churrasco no título. Tiempo de amor non é bo título para esa película. Esa película é falsa, inventada, é unha falsedade, me quere usted engañar e... Pois esta película é completamente real e botarona hai 15 días Antena 3 o sábado pola tarde. En serio? Sí. Completamente Tiempo real. de juego, era. Tiempo de amor. Tiempo de juego, Juegas era. outra movida. Seguinte. Attack of the Killer Dust Bunnies. Vanish é o detergente este. Di miña nai que vai me dar para a roupa. Escoita. Vanish Association. Escoítame.
Nunha pequena cidade, a tranquilidade vese ameazada cando as pelusas debaixo da cama cobran vida e convértense en perigosas criaturas devoradoras de persoas. Bueno, a ver, ten a súa lógica, non? Que as pelusas As debaixo pelusas da cama... de debaixo da cama cobran vida e deciden matar personas. As pelusas debaixo da cama, se falaran, cuidado. Isto é falso. Isto é completamente falso. A pelusa é blandita, como que mata unha pelusa? Diste que é fácil de matar, que non é un enemigo como para facer unha película. Claro, unha pelusa. Aparte, non che ten que medo. Se tuviéramos medo ás pelusas, aspiraríamos. Non se pasou eso jamás. É falso. Vale, ti dices que esta película é falsa. Esta película é completamente falsa. Bien, vamos! Ui, vai me dar aquí un casi robento o micro. Vale, quedanche dúas, Campeón, Non sei as que levamos, pero... campeón. Si, destas dúas depende todo. Destas dúas depende todo. Se acertas estas dúas, ganas. Título da película: Santa Claus Conquers the Martians. Vale. Película navideña na que Santa Claus é secuestrado por marcianos que necesitan un pouco de alegría navideña en Marte. Ai, pero é por un bon motivo. Ai, bueno, pero secuéstrano. Pero Por un motivo, A película chamase Papá Noel conquista Marte, claro, que conquista de amor. Bueno, sí, pero quedaron os chavales todos del universo Tierra sin regalos. Talles ben, que andan moi... que non fan caso. Uns marcianos din, Santa Claus, vente pa aquí, fai nos regalos e fai nos jo. Pero vai obligado Santa Claus, secuéstrano. Bueno, o secuestro é ao principio. Pero despois Santa Claus empeza a ver que os extraterrestres teñen boas intencións. Verdad ou mentira? Non tens que desarrollar. Isto é verdad. Ti dis que esta película, que diría o título outra vez, pero é moi largo, é verdad. Santa Claus Conquers the Martians. Exactamente. Efectivamente, é verdad. Vamos! El número 1! É unha película do ano 1964 de Estados Unidos. Fálase moito dos Estados Unidos, pero como están os de Estados Última. Se acerto, ganei. Ganas. Chámase Rat Over the World. Despois dun experimento científico que sae mal, unha rata convértese nunha criatura xigante con habilidades intelectuais extraordinarias que decide gobernar o mundo. É extraordinariamente lista para ser unha rata? Non, en general. Ou en general. En general. Porque se é máis lista que unha rata, podría ser que coma tamoros. Pero é máis lista, incluso. É lista o que vai sendo listo para o ser humano. Mais extraordinariamente listo. Sabe programar o vídeo, por exemplo. Por exemplo. Bien. Unha rata que colle... Unha rata que colle e di, me cago en Dios, vou gobernar eu aquí Estados Unidos. E el mundo entero me cago en tal. Non nos viña mal, a mellor, Non nos viña mal. Porque iba a respetar do queixo e tal. Vale. Eu digo que a rata gigante gobernadora mundial. Rat over the world. Over the wall. Over the world. Unha rata sobre el mundo. Sí. Esta película é completamente real. E ainda non sei se non será un documental. Que para ti un documental está por riba da película ou que pasa? Porque o documental quer decir que foi verdad. Ah, vale. En plan, non. Pois ti dis que Rat Over the World é unha película real e que incluso pode ser algo que pasara realmente no mundo. E eu digoche que esta película inventei eu. No! Sí. Podo facer o meu baile de ganar unha última vez que non ganara? Veña. Es como un egipcio. ¿No? Sí. Facémoslo despois para cerrar o programa. Vale. Consultorio. Imos que a primeira consulta da tarde, noite, día, o que sea. Sei que son moi pesado, pero deberíamos buscarnos uns nombres de consultorios de amor. Que eu fora la enfermera amor e ti foras doctor herpes. Prefiero ao revés. No, que é moi patriarcal. Non que ti seas a enfermera ou o doctor. No, do herpes. Ti podes ser o doutor sentimientos. No. No! Vai ser que se me pillen. Que sean contagiosos. Xa sei, podo ser eu a enfermera pasión e ti o doutor... como se diría mente? O doutor frialdad, o doutor... Mente fría.
O doutor Mente Fría. E eu a enfermera Pasión. Na. Pasión parece que é o nombre, non? En plan... Enfermera Fuego. Veña, ti és a enfermera. Eu son a enfermera Fuego. Eu son a doctora... A doctora... Ai, que ter sentido, como é? A doctora... Pero é que é difícil unha palabra que se... A cabeza, que digas ti. Cerebro. A doctora cerebro. A doutora Alemania. A doctora labia. No, a doutora Labia vai por outro sitio. Bueno, hijo, somos que... A doutora Cabeza, joder. Está vai. A doutora cabeza. Doutora Cabeza e enfermera Fuego. Veña, eu sou a doutora cabeza e E eu a tens... enfermera Fuego. Veña. Queres que te ponga unha inyección? Veña, enfermera, por favor, centres usted. Ui, a ver se abrimos aquí algo... Siguiente paciente. Imos ca primeira consulta, vale? Cuidado con isto, porque isto é unha persoa que xa nos escribiu anteriormente. Esta rapaz escribeu-nos porque... Ajá. Non sei se recordas que está... Ajá. Que dicía... querolle moito ao meu panoco, acordas que que chamaba panoco ao seu chaval e tal, e que tiña unha relación a distancia. Sí. Entón quería convencelo de que viñera a vivir a Galicia. Ajá. E nos fixemos un vídeo con Sí, sí, noticias sí. de Galicia, Sí, sí. intentando convencelo para que viñera, e ela contestou-nos en plan, joder, que guai, enseñei, encantoulle, vais a vivir para aquí, non sei que. Que dices a nós? Bueno, eu vidímolo e dixo, sí, vou vivir para aí, tal, non sei que. Entonces, ela ahora mándanos outra consulta. A actualización. Actualización. Entonces vamos ca actualización dos panocos. Actualización dos panocos. A consulta di así. Hola, son a do panoco outra vez. Creo que quero romper con el despois de 6 anos. 6 anos, pero 15 minutos vivindo xuntos. A mellor a distancia era el amor. Vamos a ver. Doutora Cabeza, eu o que dixo como mente fría, mente tal. Se diste, creo que quero romper, spoiler, queres romper. Vale? Sí. Entonces, non hai máis que facer. Xa está, rompes e listo. Porque hai xente que che empeza, ai, mira que é moi guapo, next. Ai, mira que é moi listo, next. Ai, mira que ten moitos cartos, escoita que ao mellor notas que deixar. Escoita, vale. Entón, a min agora gustaríame dicirle a xente frases para deixar de forma exitosa a súa parella. Ah, está moi ben. Eu aconsello che que o deixes por mensaje e que cambies de número de móvil. E se podes cambiar de máis cousas, mellor. Mira, é que eu teño como varias técnicas, vale? Ajá. Carai, ter varias técnicas, Teño doutora Cabeza. Parece que é algo que pasa en tus días porque, joder, cotidianamente. hai xente que lle gusta mellor dunha forma, outra doutra, tal. Entonces, eu vou Esa dar... é a tortilla. Con cebola ou sin cebola. Vou dicir distintas técnicas para deixar a unha parella. Vos isto colledes e decidesio, ou escribídelo, deixádelo nunha carta no buzón e ya se enterará. Quero dicir, eu dou-vos un mensaje. Como mandades un mensaje? Vos veredes, pode ser por palabra, por WhatsApp, por carta ou por un amigo. Vos veredes. Entón, teño varias técnicas para deixar unha parella, vale? A técnica da rata. Cando che mande un WhatsApp que che diga quedamos, ti dislle nin hoxe nin nunca e bloquealo. E se non che manda nunca un mensaje de quedamos, tens que gastar con el. A técnica da rata ten máis lagunas que Finlandia. Si sodes parella, quedaredes en algún momento, joder. Pero non dis quedamos. Home, si, hola, veimos, hoxe quedamos, tal. Que te paría, ni dis quedamos, quedas e punto. Oye, ás 4 vamos tomar algo. Pois, non vou estar, ni hoy ni nunca, chao. Claro. Mira, non tiene fisuras. Moi bien, doutora Cabeza. Gracias. A técnica políticamente correcta. A técnica políticamente correcta sería dicir algo así como: puedo prometer e prometo que xa non te quero ver diante nunca máis e que desde hoxe se disolven as cortes da nosa relación. Era máis política que correcta. Bueno, quero dicir, está lo deixando, quero dicir. Incluso democrática. Moi democrática.
Xa, si queres ser democrático sería como si nos parece ben a todos, No, pero non no, aposto no, moito no, pola no, ch. democracia neste tipo de cuestións. No, que non vos engañen, A democracia non funciona así. En ninguna democracia hai que ter el 100%. Co 50% gobernas calquer país e el 50% son tus cojones morenos. Así que coges e le dices democráticamente usted por aquí e yo por aquí. E o gato é meu. Pois esa sería a técnica políticamente correcta. Despois teño a técnica de Telecinco. A técnica de Telecinco encanta Vale porque... mandar anuncios e despois dirlle a bomba. Rollo, mañán falamos. Sí, e tería un paso maiores que sería como dicirlle a túa amiga que che grabe na discoteca morreando cun cachondo e que o colgue en Instagram e que se entere por aí. Iso é o Esa é que a facía. técnica É o que Telecinco. facía Terelu. Despois temos a técnica de por celta, que consiste en que fagas ti todo mal e que se canse e que te deixe el. Esa é jodida, Esa, eu aí vexo porque... Bueno. Que é facer todo mal. Aí, cada un. E por último teño a técnica Kiko Rivera. A técnica Kiko Rivera consiste en deitarte na cama, que se olvide de que existes e chao. Ti deítate na cama sin facer nada e olvidarase de que existes, porque non estás facendo nada, non? E entonces xa está. E estes son os meus consellos para deixar unha Ti crees que hai médicos polo hospital dicindo ai, falta por pacientes? No, doctor, están na cama. Ai, é que se están Isto na é para cama. parellas. Xa. Non me disco... Oye, mira. Sí, a enfermera fuego se calla la boca. Ti tú eres que deixar alguén, que técnica usarías das miñas? Entonces tú, eu teño as miñas propias. No, eu con das ti. Eu teño... Non deixaches ti alguén tu puta vida de casa. No, pero deixaronme moito. Non, Que que dale. teño que empezar a salir con... Que triste é mi vida. Eu usaría a técnica do ajedrez. Cal é? Dille, por que non empezamos a aprender a xogar ao ajedrez? E xa marche el, pero vamos, pero bueno. Seguinte concurso... bueno, ao final, que queres deixar o pano? Bueno, A ver, eso. eu diríache que... a ver, tamén é unha pena despois de 6 anos... Que ides facer ca Play? É unha relación a distancia, que me... Deixa, home, deixa. A mellor nin se entera, se a distancia... Dixe que non che funciona internet, carai. Quitei internet a 60 euros e non lle estou dando uso. E listo. Vale, seguinte consulta. Estou vivindo co meu mozo e querolle moito, pero... Necesito un amante, preciso da vosa axuda. Conste que esta resposta compartina e houve moitas mensaxes de volta dicindo ofrézame voluntario. Pois poñémonos en contacto e ya. O sea, que se manejen eles. Vamos a ver, queroche moito, estaba escrito máis pequeno que o pero, non? Que queroche moito, pero... Unha cousa non quita a outra. Unha cousa non quita a outra. É verdad, pode ser unha relación alberta. Mira, quería che dicir, que características teria que ter un amante para poderlle buscar a esta chavala? Eu diría discreción, non? Abdominales. Bueno, xa, ten que ser guapo, quero dicir, ten que ser máis guapo que o mozo que ten agora, senón é absurdo. Sí. Despois, Mucha más polla. senón é absurdo. Ten que ser discreto, non vale que chegues e á casa e teño unha foto túa no Instagram posto, en plan, como te quiero, cariño, non, eso mal. O sea que sí. Eso como amante mal. Mal. Si ten unha camiseta amarilla, descartado para amante. Por qué? Porque se ve moito. Claro, ten que ter roupa discreta ten tamén. que color kaki, color militar, color Que non chama a atención. Claro, senón... Si non mal, porque diga, con que me ibas o outro día? Ten que ter poucos sentimientos. Non pode enamorarse de No, ti. como que poucos? Ningún. Ningún. Ningún sentimiento. Se se Sentimiento enamora de cero. ti, mal. No. Cero sentimiento. Despois, guapo. Despois, alegría. Non Sí. Non pode estar amargado, non podes ter discusión, non pode ter problemas. Mais porque que alegría, se non podes estar co teu. eu chamarílle problemas cero. Problemas cero. Cando eres amante, problemas cero. Como os coches kilómetro cero, problemas cero. Problemas cero. É dicir, seguindo o símil dos coches. En canto chaxe que poñer pegatina, cambiar. En plan,
Si hai que empezar a pasar ITVs e tal, outro nuevo, venga. Non, os amantes... Os amantes, pois están, senón... Pos problemas teño o su normal na casa. Exacto. Dicir que sí a todo. Outra vez o do pingüino. Si che empeza a dicir que no, pois o mismo. Pois o tes ao outro. Bueno, a ver, Hai aí que dicir todo. discrepo, Por que? Porque a veces que che dixan que no, é como... Imos cenar hoxe? No. No. Pero ten que vir acompañado dunha proposta mellor. No, pero te voy a echar un polvazo que vas a caer de morros. Ah, bien. Pero poderá poñer as manos, non? Como é ese polvazo? Que máis? Ten que ser aventurero. No. Si, hai que ser aventurero. Ten que estar dispuesto a botar un polvo nun sitio público. Ah. Se non, que faz? Daí a roupa discreta. De roupa discreta. Aventurero. Aventurero. Que o vas levar para a casa. Como cando dicía aquela canción, aventurero. Sí, non podes levar para casa. Ten que ter piso. Ou casa, ou algo. Ou coche. Claro, ten que ter ou piso, ou coche, ou que... Non, ten que ter piso, non pode vivir cos pais. Un amante non podes... Follamos na tua casa, non, e tamén hai de cajarría e aquilo, esa pesta, aquilo... Non, ten que ter piso. Bueno. E coqueto, amarte, ben amuebladiño. Claro. E ten que... El ou o piso. Bueno, todo sabes. E ten que ser un pouco, quero dicir, que non sea moi bo chaval. Por que? Para que non empeces a dudar, a mellor este ou outro. Sabes, que sea un pouco sonoro, que digas, é guapo, tal, non sei que, pero ten uns dejes aí que... Sabes? Claro, sí. Porque digas, se non che dá problemas, se é aventurero, se é guapo... Claro, tal... vas a decir, este é el bueno. Claro. No, Que o mellor é o que queremos. No, eso xa non é amante. A ver se o que queremos é un reemplazo. No, eso, el de dixo que quería un amante. E non estamos falando de amante. Se queres cambialo, eso xa entramos noutra liga, hai que chamar... Son outras regras. A federación. Claro, hai que federar o equipo antes de nada. Entón, no amante ten que ter, sabes, non digo que sea tonto, pero ter cositas. Cositas. De que digas ti, ai, Sí. lo bien que me follas e lo tonto que eres. Sí. Que bote moitos peitos, por exemplo. Non, home, que eso... Estás ti aí en plena machacación e andar a trompetilla a funcionar. Non é bonito. Non. Vale. Que non cociñe. Vale. Que non cociñe. Eso é imprescindible, que non Xa, cociñe. tía, que sí, Porque se, como che faga un brownie un día, pof, nada, xa queres cámbialo, mandas a outro tomar polo cu. Son problemas, porque, claro, un amante vale coller mellor co que tes e vai gustar máis. Claro, por eso, ten que ser un pouco gilipollas, non pode cociñar, eu que sei, que xoga ao fútbol. Claro, iba che dicir eu, Que para que xoga non fútbol. este o fin de semana, non? Ah, eso está ben. No, ao contrario. Porque, que error. Ai, como enfermera fuego que acabo de... Non pode xogar ao fútbol, porque o sábado pola tarde, cando che vai aos veteranos o teo, é cando é o día vou para irlle ao piso. A escoitarlle os pedos. Claro, amante non pode xogar ao fútbol, Se queredes ser amantes, chavales, nada de fútbol. Ai, a desanotarse do fútbol. Nada de fútbol, que é o sábado á tarde é o día vou de... Claro, porque é cando os mozos van ao As fútbol. mozas que tamén van ao fútbol. Sí, E aí é cando... Claro, ti sabes que sábado, a que hora, hostia, imagínate estar no traballo mirando en Sigue tu Liga a ver que día xoga, a ver se follas ou non. Ai, o mozo da tal xoga o sábado ás 4, bien, de 4 a 6, volvo. Pois aí tes. Non é bonito eso. Pois xa lle damos uns consellos á xente, para mí é superútiles. Para ter amantes, sí. Superútil. Outro día damos de como ser amante. Bueno, sí, claro. Bueno, pero un pouco estas características. Outro día. Vale. Outra consulta de amor. Non sei se este fin de semana sair a Barceló con Coca-Cola ou Valentine's. Barceló sempre. Uf, o Valentín dá moito resaca. Pero claro, este é outro tipo de amor, non? É amor a la bebida, pero amor. Non é outro tipo de amor. O É amor é amor. Pero eu quero dicir, non sei se sair a Barceló con Coca-Cola ou Valentine's. Home, pareceme Barceló con Valentine's pareceme un pouco fuerte, non? Pois se quere probar... Hostia, sí, me gusta Barceló con Valentine. Sería ponme un bebé. Que amor. Un Barceló con Valentine. Un bebé. Un bebé. Bueno, é o que te dicía, que é outro tipo de amor.
o amor a la bebida é outro tipo de amor un pouco tóxico, pero vou dicir unha cousa. Tamén é tóxico salir co subnormal do teu jefe e hai xente que o fai. Sí. Eu podo dicir unha cousa aquí que pode que sea unha metáfora. Unha metáfora. Pode que estea a metáforas. A metáfora esta persona, Pode que na mentira. estea a metáforas e Barceló Cola é un latino morenito e Valentine son mellores e un Unha máis... rusa despampanante. Unha rusa despampanante. No, Valentine son mellores e un europeo. Ai, Dios, Son mira, europea. mira, a mí non mandar con metáforas porque daquela non Eu entendo creo que é nada. unha metáfora, e vouche dicir unha cousa, se é metáfora non é moi boa. Non creo que sea metáfora. Eu é que Barcelona soy un fan. Soy fan do Barcelona. Pero o sea, non é metáfora, pero molaría usalo como metáfora. Como metáfora. Sí. Ya, non sei se ir a Barcelona, Cola ou Valentines. Dito que dices as metáforas e as dis mal, en plan, hoxe non sei se ir a Barcelona, Cola ou follarme a Sandra. Pois si de malo para usar. Como diría Shakira? Di, ai que resaca me dio el Barcelona Cola. Vale. Bueno, aquí temos un montón de tal. Vouche dicir outra consulta, vale? Unha nai loitadora xoven tírame a caña a full. Levo condóns ou gominolas pas crianzas? E vai dar os condóns ás crianzas. A mí os condóns pas crianzas parece un pouco heavy. Vamos. Non. O Reis Magos na cabalgata, condóns pa todos, me cago en Dios. A ver, se son moi pequenos, vale pa globos, pero eso xa teñen que ser XXL e me parece un poquito de flipado. De flipado. Non? Tamén, joder, o gallego, me cago en Dios, isto sí que... o gallego é lo que máis quero neste mundo, os gallegos, pero... non se pode ser amarrado, me cago en Dios, compra gominolas, compra condóns, compra un Lego, leva de todo, hostia. Que compro gominolas ou compro condóns? Leva condóns, leva gominolas, leva un Satisfyer, leva un xoguete que xa unha pala para tal, compra un correpasillos, compra un columpio para follar ali, gasta cartos, me cago en Dios. É verdad. Pero mira unha cousa, gustame moito que, joder, trata con bastante cariño, non? Unha nai loitadora, xoven, tira má caña e tal. E dixo eu, si falas ben del, este chaval ten unha gana de follar con ela impresionantes. No, este chaval, o que pasa que... Bueno, perdón. Non, dixo que ten unha gana impresionantes de tirarse a esta muller. E dixo eu, por que non está follando con ela en vez de estarnos escribíndonos? Bueno, porque ti isto non sabes, pero sabes, entre polvo e polvo hai que descansar. Que ti exprímelos como si foran naranjas, en plan, ¡otro, vamos! Blandita tamén se puede. E hai que calmarse. Eu, sabes o que me quero dicir dúas cousas. Unha, que dixeches, tira a caña unha muller loitadora, e eu entendiche, tira a caña unha muller loitadora, que son as que collen as cabalos así, e dixen, ¡buah, que guapo, unha muller loitadora! Que as hai. E despois iba a dicir outra cosa, e se me olvidou. Ah, que este fulano, o que está deseando ser o pai do rapaz. Sí, verdad. Por como fala dela, e pensando en levarlle gominolas, é como, mira... Sí, é bonita, é unha historia de é un amor bonita, perfecta, non te fagas un machote con dos aparte, a mí condóns. gustame moito, hai xente que di, eu nunca estaría con alguén que ten fillos. Eu sí, porque mantás o tipo, tes fillos, pero mantendo o tipo non tens que poñerte mal físicamente, e cando te cansas non son teus. Claro. Cousa que non pasa cos propios. Sí. A quen lle mandas os que son propios a ninguén, pero os que son da tua parexa como, ai, antes os que son teus. Sabes a que se parece? A cando iba a xogar ao escalestri a casa dun amigo. Que el tiña o montado, e sabes, e depois ti non tiñas que montar, non te ocupaba sitio na habitación, ti ibas ali, ala, te queda moncho, venga, e arrancabas para casa e listo. E eu tenho unha caixa. Pois, parecido. É unha cousa así. Pois, sí. Eu, como vos só vou dicir, quero para acabar xa, Sí. non leves condóns e falle un irmán para que comparta as gominolas. Ole. E contanos a ver que tal vai. Xa me chorro. Home, queremos saber a vida dos nosos chicuritas. Mira, esta é super heavy e con esta rematamos. Vale, pero que esta non quería deixala pasar, vale? Di, xa, esta é moi fuerte. O meu amigo especial fálame de outras na cama que ratibrou un uso.
O meu amigo especial. O meu amigo especial. É como unha forma cariñosa de chamar iso normal. Pero escoitaches como acabou isto. Sí, pero... Fixme gracia, perdón. O meu amigo especial, fálame de outras na cama. Espero que esas outras sean súa nai. Non. O sea... No, é que vamos a ver. Esto aquí me planto. La enfermera fuego aquí se planta. Estás dicindo que hai unha persona... Hai unha persona en Galicia que acabou de botar un polvo e empezou: pois onte Vanessa chupou pa que non vexes ti, salíamos ollos das órbitas. E a outra persona dixo: moi bien, mañana... Me cago en Dios, mato ali, pero directamente, colle da almohada e afójalo. Fálame de outra na cama. Buah, non sabes a quen tamén me estou follando. A túa hermana está espectacular. Me cago en Dios. Non é unha animalada. Claro, e ela xa sabe que hai algo mal, non? Porque di, que ratiburón uso? En principio, hai que usar o líquido porque non deixa pruebas. Eso para empezar. Pero, joder, claro. No, pero fálame de outras, quer dicir, que fixe unha vez e dixeches: voy a repetir a ver se foi sin querer. O sea, el mal, porque non espero que xa non está ben. É dicir, unha persona que ten que fardar de con quen folla hasta estando follando. Hai unha tara aí. Pero ti, unha vez podeche pasar, pero varias. Pois nada. E non uses ratiburón. Hai que matar a xente a hostias. Porque se non pensan que morreu de que... No, que sepa que é por odio e que te matei eu porque eres un hijo de puta. Vale. A non ser que lle rebentes ca caixa de ratiburón así. Bum, bum. Eu vou dicir unha cousa. Estando en Galicia, millor que matalo con ratiburón é reventarlle o coche. Es mala como el demonio. Eso duele. Por eso le llaman la doctora Cabeza. Revéntale o coche a un gallego e... Destrúyelo por completo. Buah, chaval. Ese es bueno, ese es bueno. E se ten un vello e un novo, destrúyelle o vello. Porque o gallego gustí moito estudar e mérito aos coches vellos. Sí. Ai, teño un... Es ademais, unha callambra. Tes unha callambra. E ademais, sabes que pasa? Que se ten un coche vello e un coche novo, está usando o vello para non gastar o novo e vai joder máis ter que empezar a andar no novo. Que sale máis caro o Claro, paso aí. e vais destruir aí a vida. Pois eso é o que tens que facer, reventarlle co coche. E se outra vez alguén che fala de outra na cama, dalle un rodillazo nos collóns. No, e ti empecé a chamar nombres aleatorios. A lista toda de los integrantes del combo dominicano, eso, pero despois de follar, no, durante. ¡Uah! Aí, fóllatelo outra vez, eso lo destruirá. Non sei, é que a min esta consulta escápaseme un pouco. Non pensei que fora a existir isto nunca, jamás. No. Entón, isto non, é que nin mo contaron, nin mo imaginaba que podía pasar, sabes? É que, sabes, é destas cousas que lle pides á inteligencia artificial e non che pode crear, porque Claro. non, home, a ver, hai unhas lógicas no universo e isto non pode pasar, sabes? Hai unhas leyes da física e de las personas humanas, é que é increíble. Mima, posonte. Cristina aquí, a cabeza na pirola, a outra a brecha, que me cago en Dios, é que é moi heavy, Como pudo pasar eso? Tremendo subnormal. A non ser... Iba te dicir, a non ser que ela sea a amante... A non ser que ela lle pregunte, iba a decir, con que te liaches antes? Non, iba a dicir, porque ainda que ela fora a amante... No, da igual. Da igual, non, quero dicir... Que lle falas? Non lle falas de... Ainda que sea a amante, non lle falas. A miña moza hoxe comprou... Non, me cago en Dios, é unha enfermedad. Pois hai unha cousa que se chama bloquear e tenis de running que sirven para escapar a correr. E pa'lante con eso. E pa'lante con iso. Bloquear e correr. Pode que sea ese o noso modus operandi. Bloquear e Bloquear e correr. A partir de agora, bloquear e correr. Non facemos as camisetas. Bloquear e correr. Sí. Block and run. Block and run. Pois é unha block and run, me gusta. O block and run. Vale, agora os nosos consellos van ser de block and run. Que me aconsellas? Block and run. Bloquear e E correr. Con zapatillas. Ou a descalzo, ti monta a correr. Se esta correr a descalza recién follada, lle vai mellor. Vas ao Decathlon, unha running e correr. Venga. Nada, block and run. Teño aquí que dar unha noticia. Eu Super sei, importante. No. Isto é o máis grave que pasou en Galicia nunca.
Chicoritas, galegos en xeral, gente que lle gusten as cantigas de amigo. Amancio Ortega é de León. Me caigo muerta. Amancio Ortega é de León. Que me estás contando? De León. Que de León? De León. De León. Non de que lle justo ser León, sino que naceu en León, nun pueblo que se chama, debería de telo anotado aquí, pero olvidei. Amancio Ortega é de León. Estamos de conta. E non é que fora de León e en 3 meses foi para Galicia. Non, é que hasta os 12 ou 13 anos non veu para Galicia, e tuvo por Guipúzcoa. E diste, pero os pais. A nai de León e o pai de Valladolid. De Valladolid. Hemos sido engañados. E nos a comprar yarbatas. A un leonés. Eu vou empezar a ir a Springfield. Se iso xa para empezar. Vou empezar a ir a Springfield. É como se che din que Jalloso é cubano. Ou Paco Lodeiro venezolano. Que non se lo cree nada a ti. Pero é verdade. Ya. Eu sabes por que me sospechaba? Por qué? Porque ningún gallego é capaz de pronunciar brencas. Ou Brescas. Eso. Miña nai di brescas. Nin pulambir. Pulimbir. Pulambir. Pulambir. Nin extraordinarios. Non hai unha tienda que é extraordinarios. Que ten así unha roupa máis modernilla. Máis extraordinarios. Sin ser chani como a de Berska. Que non digo que a de... Ahora está cambiando moito, Sí, que é Porque agora fixeron unha cousa moi bonita en Inditex, que ti, que eu che dicir, se eras máis, un poquito máis choni antes, ibas a Berska, se eras máis moderna, ibas ao Pull&Bear, se eras máis pijita, ao Zara, máis neutra, ao Zara. E agora fixeron unha cousa que dixeron, vamos a cambiar todo. É que teñen que ir a todas. Non, e sobre todo a cambiar todo. Agora o Berska xa non é de choni, agora o tal xa non é de pijas, agora... E é como, bien. É como cando no supermercado puxeron o chocolate ao final e eu teño que zapatealo todo e petando vendo verduras. Que me interesa a miña verdura? Que me interesa a miña verdura? Pois Amancio Ortega é de León. Agora entendo que nunca se montaron a festa de xuventud con París Panorama e Rolling Stone, que era o que tiña que ter feito Amancio Ortega se fora gallego. É verdad. É que nunca fixo cousas de gallego. Gallegos. Nunca foi ao lugar. Se fora gallego, Tiña que ter ido ao lugar. Por que non é unha festa de degustación do caviar en Galicia? Porque Amancio Ortega é de León. De León! De León, o tipo! De León. Ah, que fuerte. Ahora entendo por que nunca comprou o Deportivo e o puxo a funcionar. Comprando a Pérez Reverte de entrenador. A Pérez Reverte, o que escribe? Sí. Bueno, O escritor? Sí. Non sabe de fútbol, pero por non aguantalo corres. Non, botas a jodida. Estou dicindo, ai, que descontrolado estou eu de fútbol. Que fuerte. Estou alucinada, Porque ti, por ejemplo, se Amancio Ortega fora gallego, habería a historia de onta Amancio Ortega iba, que vía a Dios en 4K, e saleu daqui da taberna de Lucho, dicindo, enterrevos a todos en cartos, mamóns! Sí. Habería esa historia. Sí. E andaría ca camisa aberta hasta aquí, cunha cadenita de oro, da Cruz de Caravaca. É verdad. Pero como é de León. E estarían matando cochos cas mans. Claro. Pero porque sí, Lili, por que Amancio? Porque teño cartos. Que sí me cago. É un gallego. Tiría unha desbrozadora de ouro. Ai, sí. No salón. Dúas, así cruzadas. Claro, porque si fuera gallego. Pero que esto se explica muchas cosas. Claro. Que fuerte, Amancio. Por exemplo, o tractor máis caro do mundo, por que non está en Galicia? Porque este señor é de León. Si non, xo tiña comprado. E iba no tractor ao bar, que lle dirían, Amancio, que che quitaron o carné por ir borracho. No tractor podes. Entón fai na xente. Gallega. Pero Amancio Ortega, De León. Pero vamos a ver, isto nunca o dixeron na gallega, nunca o dixeron en ningún lado, pero vamos a ver. Claro. Ti, por exemplo, fuches algunha vez a unha festa de pueblo e había un jet privado aparcado no parking? Tes razón. No, porque é de León. Si non, se tería usado o jet privado para ir a unha festa porque non chegaba ao Bermú. No, e ademais, en vez de ir o de Coldplay á boda da filla, iría a Panorama. Claro. É que iso tiñenos que dar sospechas, é que somos tontos. É que non estamos. Non estamos. Se Amancio Ortega fora gallego, habería nun pueblo con 12 casas unha virgen con un manto feito de oro, diamantes e pistachos. Todo lo máis caro, todo lo máis caro estaría aí, bum, bum, bum. Porque se fora gallego,
Por iso Amancio Ortega non anda por aí nun Mercedes gigante dos anos 90 cunha ferradura na defensa. Se fora gallego, faría iso. E narcotraficante. Se fora Claro, gallego, habería fardos no Vesca. Non sai, por qué? Por que non sai? Porque é de León. Por que de León? Agora entendo que, por exemplo, no Zara non se vendan pantalóns de tergal. É que agora entendes por que no Zara, ali onde as caixas, sabes, cando vas pagar, Sí. non hai unha rista de chourizos, que sempre picas algo cando estás pagando. Que é o che ofrece, non? Claro. Está dependiente co cuchillo ofrecendo un cachiño. Claro, mentras esperades. Por qué? Porque un gallego farío, cando hai moita cola no Zara. Biche con un pouco queixo picado e tal, eso un gallego faicho. Nada, eu ahora mismo acabo de darme muerta, pero bueno, quero dar gracias ao noso colaborador Telejaita. No, isto foi un colaborador anónimo que se chama Marcos López e eu non teño nada que ver, porque claro, ahora vai vir o peso da lei, claro, a Amancio ahora con cartos, vai comprar o silencio, vai comprar este programa para que non fal... E aquí empieza todo bien, el programa patrocinado por Amancio Ortega, un fulano... Extraordinario! Joder, pois xa vedes, nada, que nada, que este programa cada día sorpréndeme máis. Intentamos facer chistes, Que humildade, intentamos que a verdade facer que chistes, intentamos. Algún día conseguiremos. Sí. Falamos, hoxe, por exemplo, falamos de películas. Demos consellos de amor. Falamos de historia, de Galicia, que é Amancio Ortega. E un poquito de corazón, porque tamén é un pouco de tal. Sí. O sea, estamos dando unha noticia brutal, periodismo de calidad. É que este programa ten todo. Empezamos E por eso temos que granar o mestre Mateo. Xa sei. Amancio, se non queres que isto salga á luz, danos o mestre Mateo. Aí está. No, claro, que nós temos que publicar o vídeo para que... Si queremos que borremos o vídeo, si queres que borremos o vídeo, mestre Mateo. Sí. Si ganamos o mestre Mateo, borramos o vídeo de Amancio Ortega. Sí, e se queres que sigamos comprando pantalóns no Zara, que compro un ao ano, é boa máis barato, que vale 18 euros, cómprenos o programa, vale? Non guiñes, que parece outra cosa. Non me dixen vale. Bien. Amancio Ortega? É de León. Pois por mí xa estaría o programa, entón, por mí xa estaría. Vémonos a semana que ven, bicos a raudales, iba a decir. Chousillis.